Desde que saíu a dobraxe galega de Kimetsu no Yaiba, Gardiáns da Noite, souben que tiña que falarvos aquí dela. Non é só que por fin foi posíbel ter un dos grandes animes modernos dobrado para o galego como tanto viñamos pedindo, senón que ademais ven acompañado dun traballo excepcional de todas as persoas que participaron nel, como ben se ve, conseguindo así momentos virais que seguro que vistedes na serie ou nas redes. Loita! Atopareiche o punto débil e derrotareite, miñoca! De miñoca non teño nada. Son Tanjiro Kamado. Moi ben, pánfilo queimado. Voute esmagar. Como raio me chamaches? Polo teu nome! Non me chamo así. Parade xa, calada a boca! Non tardan en porme a darlle voltas sobre o que vos podía traer arredor da serie. Así que hoxe teño aquí o prazer de presentarvos, como xa vistedes, unha entrevista ao grandísimo Zenitsu Agatsuma. Gostaría antes de pasar a entrevista agradecería a Damián Cortés quen lle pon voz a esta personaxe, máis o Corvo de Tanjiro, entre outros, pola súa gana de colaborar nesto e porme todas as facilidades do mundo para facer esta entrevista posible. Sen retervos moito máis tempo aquí, deixo vos cas preguntas que lle puiden facer. Ben, pois a miña reacción cando me dixeron que ia a dobrar a Zenitsu, por un lado foi de alegría, porque era certo que facía tempo que a xente estaba reclamando un anime así máis moderno, e a verdade é que por un lado ilusionoume moito, e polo outro sabía que ia ser unha tarefa un pouco complicada e algo difícil, porque de entrada non sabía quen era Zenitsu. Eu tiño 45 anos e sí que teño seguido series, a mítica Dragon Ball, porque eu son un neno do Shaolin Club. Tamén teño seguido a Naruto, teño visto algo de One Piece, non todo, pero algo de Pokémon xa nada, por exemplo. Xa non me gustou, supoño que sería pola idade, non? Pero xa che digo, a miña reacción de entrada foi alegría, primeiro porque facía tempo que non viña unha serie así moderna e tal, segundo de expectación, non? De, ostras, como será isto? Porque non o conozco de nada. Digamos que se pode resumir neso. Cal foi o máis difícil de dar voz a Zenitsu? Que é moi cansado. Zenitsu é moi cansado de dobrar, cada take require de moitísima atención e de moitísima expresividade, porque é totalmente histriónico, é como se tivese doble personalidade, e estáche exigindo todo o tempo. Foi un reto, foi moi bonito, colliñe moitísimo cariño, pero o máis difícil é que cada take, non hai un take que te poida relaxar con Zenitsu. Outras series, pois, tócanche outros personaxes, non? E hai momentos nos que te pode relaxar, que, bueno, podelo tomar con máis calma, porque os takes as escenas non son exixentes, pero con Zenitsu, si me identifico de algunha maneira co seu carácter, eu, a ver, si, tamén son moi, a veces son moi inaguantable, pero tanto non, Se me gustaría facer outra personaxe, non, mira, tiven a sorte de que Alicia Taboada, a directora desta dobraxe, pois doume a facer tamén o Corvo. Facendo a Zenitsu e facendo o Corvo, disfrutei tanto que nin pola cabeza se me pasa que va, aparte o resto do reparto é top, Eu creo que o reparto desa serie está moi ben feito, sinceramente. Digo tanto como actor como director de dobraxe, está moi ben feito. Esta pregunta que me fas de como levamos o aspecto lingüístico, se facemos xaponés galego ou... Ata onde eu sei, creo que na dobraxe desta serie se fixo directamente do xaponés ao galego. Pero non teño ni idea. A verdade é que é unha pregunta que non che sei contestar. Non sei se pasou antes por inglés ou
se non che podo contestar. O que sí que creo que Alicia Taboada fixo un traballo moi grande de adaptación e de axuste ao galego e ao César o que do César, ou a Raíña o que da Raíña, e os aplausos todos para Alicia Taboada. Fai tempo que estou moi desconectado de Twitter ou X ou como e chames, non... Fui moi asiduo desta rede social, pero desengancheime en parte por temas de traballo e segundo porque non soporto o señor ese. Entonces, se estou contento co resultado, moito porque creo que está moi ben dobrada. É moi complicada e creo que Alicia Taboada fixo un traballo de axuste impresionante, porque neste manga falan moitísimo en serio, xa o dixen na primeira pregunta, pero é que son moi cansados, polo menos Zenitsu. Si estou contento, sí, definitivamente sí. Creo que en Galicia dóbrase moi ben, a un nivel moi bo, sobre todo cando che dan tempo para facer as cousas. Nesta serie tivemos tempo, ou polo menos un poquiniño máis. Eso foi todo grazas a Alicia, que nos deixaba pararnos moito. Entón, eu que estou moi contento co resultado. Non sei, eu no mundo de Kimetsu duro 5 minutos, forzando moito. Non sei que respiración. Creo que entendo que me preguntas como sería o eu no mundo de Kimetsu. Non sei. Supoño que sería parecido a Zenitsu, pero sacándolle graos, porque é que Zenitsu é moi heavy. Moi heavy. Como crees que sería o teu personaxe se vivise en Galiza? Pareceme moi boa pregunta. Eu creo que sería algo así como un técnico de cultura dun concello. Unha persoa que é noble, que ten moitísimas ideas, pero que ninguén lle fai caso. Entón ten que andar facendo figuras no aire para que lle fagan caso. Pois eu creo que Zenitsu sería o técnico de cultura de calquera concello de Galicia. Nesta pregunta que me faz, eu creo que hai un non sei como decirlo, un bulo ou é moi raro que nos restrinjan a hora de poder adaptar unha serie, é moi raro. Non é o meu caso, porque neste caso quen adapta a serie é a directora, o traductor, que fixo un excelente traballo, máis a directora que fixo o axuste. Non recordo que me dixera non podemos decir isto porque me dixeron que... No, nese sentido creo que non houbo nada deso. Como foi ese proceso de adaptar xogos e palabras e chistes? A adaptación, o axuste na dobraxe é un traballo moi complicado. En gran parte eu creo que é un éxito a repartir entre a traducción e a dirección axuste. Creo que neste caso Alicia Taboada leva gran parte do mérito. Que si quero dar algunha mensaxe, pois nada, simplemente darlle as grazas a toda a xente que sigue o anime e as dobraxes en galego, porque nós como actores de dobraxe sentímonos moi halagados cando ves que hai tan bo recibimento do noso traballo. Eu creo sinceramente que en Galicia dobrase moi ben, tanto en castelán como en galego, dobrase moi ben, pero cando dobramos algo ao galego e algo novo, vímonos arriba. Ou falo por min e creo que falo tamén polos meus compañeros. Vímonos arriba, e sobre todo cando vemos que hai tan boa recepción, como por exemplo cando foi que dobramos Sonic para Netflix. A acollida foi bestial,
dalle ganas a onde seguir, porque non sei se o sabedes, pero a día de hoxe vivir do noso traballo está sendo moi complicado. E cando ves que a xente o recibe con de tan boa gana e con tan bo cariño, pois dá moita alegría. E sobre todo darvos as grazas, así, sen máis. Grazas infinitas, porque sen vos o noso traballo non tería sentido. Por tanto, pues creo que hai que agradecelo todos os días. E até aquí esta entrevista. Moitas grazas a Damián pola súa disposición a facer isto posible. E ti, dime, gustache este tipo de conteúdo? Se é así, déixame nos comentarios quen pode ser a seguinte persoa para traer o canal. Vémonos na próxima.